Tradición de la Marina Lucense los cruceros. Os nenos e nenas de sexto de primaria vamos contar que son os cruceiros. Imos vos contar o que é un cruceiro. Podemos dicir que os cruceiros son, xunto cos hórreos, os monumentos máis característicos da nosa terra. Alfonso Rodríguez Castilao, que dedicou case toda a súa vida a escribir as cruces de pedra na Galiza, vou contar un pequeno anaco do seu libro. Onde hai un cruceiro case sempre houve un pecado, e cada cruceiro é unha oración de pedra que fixo descender un perdón do ceo, polo arrependimento de quen o pagou e polo sentimento de quen o fixo. Vou contar unha pequena historia dos cruceiros. A cruz é o símbolo do cristianismo dende hai preto de 2000 anos. Cando o cristianismo se vai estendendo por Europa, alá polos séculos 3, 4 e 5, prodúcese unha cristianación de monumentos, lugares, edificios, etc. Consiste na colocación de símbolos cristiáns sobre toda a cruz. É difícil saber como aparece o que poñían os romanos nos camiños para indicar esas zonas. Estes milleiros romanos coa cruz póñense no camiño de Santiago hai preto de 1000 anos, cunha plataforma con chanzos para o uso dos peregrinos. Son as cruces dos peregrinos. A máis coñecida é a Roncesvalles, na entrada do camiño en España dende Francia. Castelao opina que os cruceiros foron introducidos en Galicia por San Vicente Ferrer, principios do século XV. Dos cruceiros que se conservan, o máis importante antigo é o do século XIV, o de Melide. Do século XIX hai moitos. Dous moi coñecidos son o de Io e o de Noia. A maioría dos cruceiros son obras anónimas. Non sabemos quen as fixo, aínda que se coñece o nome de algún autor. Os cruceiros están feitos sempre dunha pedra dura e difícil de tallar, o granito. Isto fai que teñan un estilo particular. Cada canteiro non seguía unhas normas. Construción das pezas máis ben deixábase guiar polo seu instinto, conseguindo así obras cheas de encanto e originalidade. Sabíades que ata hai pouco tempo todos os cruceiros se pintaban con cores fortes? Partes dun cruceiro. Para que sexa considerado un cruceiro ten que ter as seguintes partes. A cruz é a parte máis importante do cruceiro, de sección cadrada, octogonal, redonda, etc. É rematada en diversos xeitos. Nos extremos, nos máis completos, aparece diante a figura de Xesucristo crucificado e a Virxe detrás. Nunca hai dous iguales. O capitel vai entre o varal e a cruz. Non hai estilo determinado nos capitéis, xa que cada canteiro fainos ao seu gusto. Poden ter volutas nos ángulos ou distintos motivos de decoración, caveiras, anxos con ás, vexetais, etc. Ou poden non ter ningunha decoración. O fuste ou varal é a peza alongada central que vai encaixada no pedestal. Adoita ter forma de prisma, cadrada ou octogonal. Algúns non teñen decoracións, pero si relevos. Os instrumentos da pasión, escada, cravos, lanza, teraces, etc. Ou unha caveira, unha serpe, un santo, etc. O pedestal é a peza que vai sobre a plataforma. Na cara frontal pode haber inscripcións e nas outras partes pode haber algún motivo decorativo. A plataforma é un conxunto de varios escalóns ou chanzos sobre os que se levanta o cruceiro. Tipos de cruces. Pode aparecer Cristo só, Cristo, a Virxe e os santos, ou Cristo e a Virxe, ou sen figuras.
está nun cruce de camiños. A súa plataforma é rectangular, con 2 chanzos. A forma do pedestal é cadrada, con 2 pezas. Non ten inscripcións. O fuste ten forma de prisma e na sección da cruz hai unha pequena cruz enriba, que ten un neno abrindo os brazos. Preguntei aos veciños e dixáronme que había outro cruceiro cerca dali. É antigo e consérvase ben, aínda que ao redor ten silvas. O cruceiro de San Pedro. Este cruceiro está situado en San Pedro, no concello de Viveiro. Está detrás da igrexa, unha igrexa románica. A plataforma é onde está apoiado o cruceiro. Os chanzos son como escaleiras, pero como máximo os cruceiros teñen 3 chanzos. Este ten 1. O pedestal é o que aguanta o fuste ou o varal. O pedestal pode ter algunha inscripción. Este non ten. O fuste é cadrado, aguanta o capitel e a cruz. O capitel non ten ningún grabado, pero na cruz ten a Xesucristo e a Virxe. O cruceiro está en bon estado, non ten nada roto, pero non conserva a cor. O cruceiro de rúa. Este é un cruceiro que está nun barrio chamado Cristo. Está en rúa no concello de Cee. Atópase nun cruce de camiños. Na cruz deste cruceiro non hai figuras, os seus brazos son iguais e é cadrado. O capitel é un prisma rectangular e sobresalen as beiras de arriba e as de abaixo. O pedestal é un prisma cadrado, está un pouco deteriorado. O fuste non ten relevos e tamén é cadrado. O pedestal e o fuste tampouco teñen inscripcións. Non conserva a cor, pero está en bastante bo estado. Tamén ten algo de musgo e silvas. Carmen, onde está o teu cruceiro? Labrei. Moi ben. Está en mal estado ou está en bon estado? Está en mal estado. E de que forma ten o fuste e que forma ten? Ten 3 chanzos, moi ben. Ten unha cruz? Sí. Sí. E ten motivos decorativos? Sí. No. E de que ten forma o fuste, que falamos antes del? De prisma. Un pouquiño máis alto. De prisma. O cruceiro de Cervo. Este cruceiro atópase en Cervo, en frente da súa igrexa. O cruceiro ten 2 chanzos, un por debaixo da terra. A súa plataforma é cadrada, a diferencia do pedestal, que é hexagonal. O fuste é cadrado e non ten relevos. No capitel hai unha pequena cruz, pero non se ve, xa que co paso do tempo desapareceu. A cruz non ten figuras. Está ben conservada, aínda que sexa do 1759. O meu cruceiro é o de Naseiro. O meu cruceiro está en Naseiro, na parroquia de San Pedro, e no concello de Viveiro, ao lado dunha capela. A forma da plataforma é cuadrada, ten 3 chanzos. A forma do pedestal é forma cadrada. O fuste ten a forma cuadrada. As figuras que aparecen na capitel é un anxo e na cruz é Xesús crucificado. O ano que se puxo foi en 1972 e 1973. O estado de conservación é bo, está moi ben conservado. Os cruceiros son moi antigos, hai que cuidalos moi ben, para que non se extingan. Si tedes un cruceiro na vosa vida, cuidadlo ben a él e ao seu entorno. Conservad os cruceiros e a súa historia e as tradicións galegas. Os cruceiros mola. E son moi guais.